moitísimas grazas por achegarnos hoxe aquí a Asociación Cultural Alexandre Bóveda para a presentación deste libro de Manolo Roca, O soño do desenvolvemento de Galicia, un paseo pola nosa economía con Lois Peñanovo. Manolo e eu compartimos docencia nun instituto da cidade e además compartimos tamén os dous, el a través de IESCHA, o Instituto de Estudos Chairegos, e nos a través de Alexandre Bóveda a pertenza a unha plataforma que nos une un pouco as asociacións culturais, que é a plataforma Galiza Cultura, e tamén, ainda que no meu caso de xeito moito máis modesto, bueno, moitísimo máis modesto, pois esa admiración por Lois Peñanovo, non? A verdade é que un dos grandes nomes pouco coñecidos e pouco recoñecidos, mitas que nos acompaña hoxe aquí e que ven coa súa librería a vender os libros, é a primeira persoa que eu lle escoito falar de Lois Peñanovo. A ela se debe que nesta cidade exista unha rúa con ese nome. Non era graciosa. Que? A rúa Jesús Acobar. Ai, bueno, menos mal que estás aquí para aclarar. Ben, pois, sabede que Lois Peñanovo é o primeiro concelleiro nacionalista nunha cidade. En xullo de 1920 chega ao Concello da Coruña. As eleccións foron uns meses antes, pero ben, eles decían desde a nosa terra que o caciquismo impedía que este concelleiro poidera facerse co seu sillón no salón de plenos, pero por fin no mes de xullo de 1990 chega Lois Peñanovo. De mil que dixen, ai, que día teño, de 1920, chega ao salón de plenos e con ela a lingua galega, é o que decimos, non, que a lingua galega chega grazas a ela a un salón de plenos. Mirade, no centenario das Irmandades da Fala, se alguén non o ten, despois, se queredes o podedes recoller, fixemos un folleto despregable que titulábamos A Coruña, a cidade que alumeou as Irmandades da Fala. E aparte de facer un pequeno resumo sobre o que supuso o movimento das Irmandades, falábamos de 3 homes e de 3 mulleres, no caso das mulleres de Elvira Baumaceiras, María Miramontes e Amparo Lopellán, e de 3 homes, Antón Vilar Ponte, Ángel Casal e o terceiro de Lois Peñanovo, porque nos parecía que fixo un traballo fundamental para a creación das Irmandades da Fala desde o primeiro momento, logo para o que significou. Este ano estamos de centenario, a primeira Asamblea Nacionalista de Lugo, e ese papel de político, ese papel de defensa da lingua, de defensa da cultura e, sobre todo, que hoxe o que nos trae aquí, ese papel de economista básico deste país con propostas tan novidosas que se levaron os diferentes proxectos de Estatuto de Autonomía e que tuvemos que esperar, en algún caso, varios anos e, noutro caso, varias décadas para que se puxeran en funcionamento. Vadesme permitir que diga, nos decíamos aquí neste folleto sobre Lois Peñanovo, este abogado vilalbés coruñés de adopción foi desde o primeiro momento fundador das Irmandades e defensor da participación política das Irmandades. É unha cuestión que logo se nada volvemos sobre eso, papel que a veces eles entendían máis ben cultural ou de defensa da lingua, ou tamén un papel político e de presencia nas eleccións. Dice, un protagonismo importante na primeira Asamblea Nacionalista de Lugo, froito dese desexo de traballar pola lingua, a cultura, pero tamén o progreso deste país, presenta as eleccións municipais ao Concello da Coruña e xa vos vimos 7 de xullo de 1920 faise cargo dese. Lois Peñanovo tomeu posesión da súa acta como concelleiro e con el chegaba por primeira vez a lingua galega aos salóns de plenos. E recollemos unha frase del da nosa terra que decía: o nacionalismo é sempre un amor expansivo e creador como todos os amores. Deixo xa con Manolo Roca, ele é licenciado en Económica, xa vos digo, a súa tesis de licenciatura foi sobre Lois Peñanovo e creo que é, de verdade, un acto de xustiza coñecer máis do que significou esta figura, sobre todo no caso da Coruña, polo que estábamos dicindo, pero para todo Galiza, porque son verdadeiramente moi novidosas as súas achegas ao desenvolvemento económico de Galiza. Cando queiras, Manolo? Bueno, pois moitas gracias a María José, compañeira de traballo, compañeira, de ilusión cultural no desenvolvemento galego.
Gracias tamén a Carmitas, que está aquí, da librería Suevia, que é quen vai vender na Coruña o libro este, por se alguén decidira con algún amiga ou amigo comprarlo máis adiante, ten a librería na vila de Negreira. E moitas gracias, sobre todo, a todos vostedes, a todas as persoas que me arroupan nesta segunda presentación do libro. A primeira foi en Vilalba, hai 3 semanas. Para as persoas que xa me escoitaron ali, a nai, o meu irmão, José Ángel, decirles que non van a escoitar o mesmo. É unha presentación distinta, non sei se mellor ou peor, pero diferente. Vai medrando con de pan, parezco xa panorama, que esta panorama. E vou entrando no tema que nos convoca hoxe aquí. A presentación do libro, O soño do desenvolvemento de Galicia, un paseo por a nosa economía por Lois Peñalobo. Cal é o objetivo deste libro? Poñer nas mans das persoas interesadas nel o pensamento de Lois Peñalobo sobre a economía galega hai un século, nin máis nin menos. Non pretende, por lo tanto, ser un sesudo estudio académico sobre a poliédrica obra de Lois Peñalobo, por 3 razóns. Primeiro, pola delimitación temática. Lois Peña escribiu sobre temas de dereito, historia, política internacional, literatura, arte, socioloxía, economía, por só citar 7 aspectos da súa obra, eu só falei só de unha faciada, da económica. Hai traballos de Moncho Villares sobre política internacional, un rapaz novo de Vilalba, de 3 anos, está facendo a tese de licenciatura de graduación sobre a cultura nos escritos de Lois Peñalobo, o cual, bueno, podremos ir ampliando. Empezou unha pequena biografía para darlo a conocer, co traballo económico, pero hai moitos máis aspectos que estudiar. Segundo, pola delimitación territorial ou espacial. Eu non tratarei aquí escritos sobre a economía internacional, que bastantes, sobre todo na época da Gran Depresión, e só collerei dos de economía española por máis achegados á nosa realidade económico e social. Por exemplo, cando escribe de fiscalidade, de normativa laboral e de outros eiros legislativos, porque a legislación centralista, unitaria, do Estado español, que el tanto denunciou e traballou por eliminar, é a que se aplicaba en Galicia, como se aplicaría a mesma en Murcia ou La Mancha. En Cataluña non. Cataluña tiña desde 1914 unha mancomunidade. O primeiro libro de Lois Peñalobo trata precisamente la mancomunidade galega. É un compendio en que, con temas políticos, económicos e tamén de dereito administrativo, pois en 100 e pico páxinas, conta inspirándose na mancomunidade de Cataluña, pois como podría funcionar aquí tamén a semellanza. Tamén tiña o seu régimen propio xa, Guipúzcoa, Vizcaya, Álava e Navarra, ca legislación histórica foral. E terceiro, de que non é un estudio académico, polo carácter divulgativo desta obra, que non aspira a ser un especializado estudio universitario, escrito na jerga da materia económica académica, senón que vai na procura de calquera persoa, mesmo daquela que nunca teña lido un libro de economía. Manual de instruccións. Podes ler este libro empezando por donde queiran, pois a lectura dun capítulo non precisa da lectura de outros. Algúnas amigas ou amigos meus, a Terra Chá, pois empezaron lendo o apartado de deportes, que falaba do Celta, do Deportivo, do Racing de Albés, veñen 3 fotos, 3 históricos do fútbol galego. O Racing Club de Albés, ele escribía do Celta de Vigo, e escribía do Deportivo, que viva moito, cando xa estaba en Vilalba de abogado, despois da Guerra Civil, o fútbol a ver o Racing Club de Albés, fundado no ano 1931, na Segunda República. Xa temos claro, pois, o objetivo da obra que hoxe presento e as 3 razóns explicativas desa escolla. Podo xa daquela comenzar coa presentación propiamente dita do libro, sobranciando que a primeira páxina é para min moi emotiva e importante. É de aquella do dedico, 4 persoas da miña familia, os meus pais, a miña nai que está aquí, o meu pai que morreu hai 10 anos, a miña irmá maior, morreu fai moitos anos, e un curmán meu, que morreu fai poucos. Leo, porque en medio minuto nada máis, leo a dedicatoria, entonces, aos meus pais, por todo e por máis. A miña irmá Paquita, compañeira de xogos na infancia, que se xubilaría agora se o destino non fora tan cruel con ela. Fermou xa de meningite aos 6 anos, aos 5 e morreu aos 15. Ao meu curmán, Martín Seco Cendán,
que, desde a máis cordial fraternidade, loitou honestamente pola liberdade e a igualdade, coa determinación dos ousados. Ben, vamos falar logo de economía. Farían Estapé definiu o pensamento económico como o conxunto de reflexións, interpretacións e propostas de economía que respondan ás necesidades manifestadas na sociedade de forma práctica. Por lo tanto, nesta definición encaixa perfectamente o que facer de Lois Peñanovo, teoría e práctica. El estudiou e espallou os obxectivos do nacionalismo galego no seu tempo, no tempo en que existiron as Irmandades da Fala, maio do 16 a decembro de 1931. E tamén teoría como a que poderán ler neste libro, no tocante, como dixen antes, solo da realidade económica galega. Bien, na práctica, como reflicte esta fermosísima portada, que vamos a ver por aquí, se hai sorte. Vamos a ver a portada. Na portada do libro figura unha foto. Nesa foto, que figura na foto, figura aí Lois Peñanovo falando na segunda quincena do xuño de 1936 na Praza Maior de Lugo, na campaña a prol do Estatuto de Autonomía de Galicia. Iba a ser o plebiscito e foi o día 28 de xuño. Esta é a portada, bueno, para que se vexa que, inda que daquela el non militaba no Partido Galeguista, que estuvo nas Irmandades da Fala, e cando en decembro do 31 desapareceron as Irmandades da Fala e naceu o Partido Galeguista, ele estaba xa militando na Orga que se fundara no ano, en outubro de 1929 aquí na Coruña, Organización Republicana Galega Autónoma. El seguía sendo un defensor da soberanía de Galicia, e así o seguía escribindo, pero dentro do seu pensamento federal e de esquerdas, pois quería un partido xa de esquerdas e republicano, cando había que serlo. En la dictadura de Primo de Rivera, hai que pensar que o dictador Primo de Rivera caera no 30, logo viñeron o goberno Aznar e Beneguer, entón, antes, cando já estaba Primo de Rivera, pois foi cando entraron algunhas persoas, como Antón Vidal Ponte, Suárez Picallo, el, e máis galeguistas, máis nacionalistas da Coruña, para fundar a Orga. En esta época, cando está falando, está de secretario do Concello de Lugo, traballando, e é a única persoa de Lugo da relación de 60 ou 65 suscritos a nosa terra. Todos son do Partido Galeguista, menos el. É o único suscritor non afiliado ao Partido Galeguista. El seguiu, cando se integrou a Orga en Federación Republicana Galega, e logo co Partido da Azaña se integraron en Izquierda Republicana, el seguiu, ese sendeiro republicano, de esquerdas e federal, bueno, que sempre tuvo, e que boas liortas lle trouxo nas Irmandades da Fala con outro sector máis tradicionalista, de dereitas, os sectores de risco, por dicir un nome, ou de Lousada Vírdez. Hai unha foto moito máis coñecida que esta, que é a foto, que vamos ver agora a continuación, que é a que figura no libro Vida, Paixón e Morte de Alexandre Bóveda. Esta foto seguro que coñecen, é o libro do ano 1970, eu leino, primeira vez, cando comprei no ano 1975, aí está Alexandre Bóveda falando, e Lois Peñanovo, bueno, escoitando, aí sentado. Isto era a mediados de xuño, un mes despois estaban os dous condenados a morte. Condenados a morte por qué? Porque Lois Peñanovo no goberno civil de Lugo e Alexandre Bóveda no goberno civil de Pontevedra, pois foron ali a defender a República, fiéis á República, frente aos felóns, frente aos perxuros que esa Constitución que xuraron da República, que, bueno, deron un golpe de Estado, primeiro fracasado, e tras 3 anos dunha guerra incivil, pois, como sabemos, vieron os 40 anos de dictadura, de nazismo, ou de fascismo da palabra de Italia, pero a española, non? El franquismo, el nacional catolicismo hispano. Bueno, estas dúas personas, a súa familia, lóxicamente,
intentaron salvarlle a vida. No caso de Alexandre Bóveda, sin éxito, pediron por dúas persoas ali en Pontevedra que estaban na cadea, salvou a vida unha persoa do Partido Comunista, non salvou a vida Alexandre Bóveda do Partido Galeguista. Naquel tempo estou seguro que xa pensaba Calvo Sotelo, o que dixo antes, uns anos antes, penso que xa Calvo Sotelo tiña dito 2 anos antes no Parlamento aquello de prefiero unha España roja que unha España rota. Creo que tamén os que tiñan os tribunales militares coidaban naquel tempo que eso seguía sendo así. E se cadra, hai que non pensa, en Alemania parece que non, pero o mellor aquí hai que seguir pensando ainda neso. Que máis? Bueno, pois Lois Peñalobo salvou a vida, comezaron xa por cadea perpetua, e logo de voltas foi confinado a Mallón, un pequeno pobo de Zaragoza, do bando franquista, no que cada vez que había unha batalla que ganaba o bando franquista, iban de ali a sacar da casa, a agarrarlle, a facerlle cousas, e logo quedou a vivir como abogado en Vilalba. En vez de ser secretario de Concello como estaba en Lugo, xa fora xefe de fomento en Vigo, desde o ano 26 hasta o ano 30, fora secretario de Concello en Sada, un ano, fora coa República no bienio azanista, no goberno da conxunción republicano-PSOE, pois foi gobernador civil en Cáceres primeiro, despois gobernador civil en Sevilla, cando houve Sanjurjada, o intento de levantamento militar do general Sanjurjo en Sevilla, foi el, como home de confianza, do entón ministro de Gobernación, Casares Quiroga, que era, digamos, o líder da Orga, dese partido, pois foi home de confianza para apagar os restos civis daquele intento de golpe de Estado. Logo dali volveu de gobernador xeral de Extremadura. Gobernador xeral que o maior estudioso da reforma agraria da República, griego, Eduard Malefakis, dixo que se fixo máis no ano que estuvo na liga de gobernador general, solo en Extremadura, que en todas as provincias andaluzas. Entón, que dependía moito na reforma agraria de quen era o que levaba a cabo. Ao mellor ese casas viejas non ocurrían Cáceres ou Badaxoz, cando ele estaba ali, e Hildegard, que se fora do PSOE, escribía na revista Tierra, dentro do campo de Libertario, un artículo titulado El gobernador justo, no que decía que estaban en Madrid, acompañados de él, pues, los xunteros, los Sinterra, que para presionar iban a Madrid, e o gobernador civil, o gobernador xeral de Extremadura, foi ali con eles para que fosen recibidos no Ministerio de Gobernación e para explicar esa realidade dos Sinterra que ele vivía ali. Curiosamente, 2 anos despois, foi para ali Castelao, pero xa no ano 34, despois do levantamento de Asturias, despois da Revolución de Outubro, e foi para Cádiz Alexandre Bóveda, pero xa deportados, castigados, porque, bueno, pues, por falar en galego, basicamente, e escribir, porque outro mal non creo que tuveran. Os dous eran probos funcionarios de Facenda, en Pontevedra, e supoño que se algún problema tuvera, xa non os querrían de funcionarios. Non creo que fora porque cantasen os dous no coro de Pontevedra, non creo que fora tampouco motivo, cantar cancións en galego e tal. Entón, o motivo foi que estaba gobernando o Partido Radical de Rus, que era un gran enemigo do galeguismo, e do nacionalismo, máis en concreto aquí, o Partido Radical, como foi desde o ano 32 o PSOE, desde o Congreso de Monforte, en que decidiron non apoiar o Estatuto de Autonomía. Son algunhas persoas, como Xaime Quintanilla, que era do PSOE, foi alcalde en Ferrol, seguiu defendendo, como fixera sempre, desde que se fundaron as Irmandades da Fala, e ele entrou en esas Irmandades da Fala. Bueno, vamos a continuar entón. E agora, na presentación que comeza, eu titulo o primeiro apartado De volta con Lois Peñalobo. De volta con Lois Peñalobo porque estudiei hai ora 40 anos, tantos anos como ten a agrupación cultural Alexandre Bóveda, que este ano está, bueno, pois celebrando, e a que ritmo, con 2, 3 actos semanais, aparte do que faga en outros temas, do grupo teatral, etc. Entón, está celebrando esos 40 anos, bueno, eu celebro os 40 anos de que en marzo, cando rebatía a 78, non sabía moi ben que facer hasta outubro. Entón, mandar distancias a moitos institutos, estaban desemotando a formación profesional en Galicia, como era novo daquela, hai un pouco de chulería mandar solo
os centros da provincia de Coruña e Lugo, porque había moito que ir a facer fotocopias en aquel tempo, chamaran de Burela, de Carvalho, de Galego. Ese que eran outros tempos, para entrar, que estaba empezando a nacer, e era para Carvalho, precisamente porque estaba facendo a tesina sobre el Peñalobo. Por que fixen sobre el? Porque un profesor, bueno, para min, un dos mellores profesores que tuven, Xosé Manuel Vieiras Torrado, me falou de que unha persoa de Vilalba, Luís Peñalobo, eu non sabía que era, nin idea, sabía que había un abogado, don Luís Peña, en Vilalba, non sabía que era a mesma persoa, bueno, que escribira nos anos 20, 30 sobre a economía de Galicia, era moi importante estudialo, que non se falaba del, e, bueno, se empezou a marzo, mellor por outubro, cando empecé o curso, teño acabado, bueno, tuve acabado, en outubro, leí na Facultade de Económicas, e pasaron 40 anos. Como digo, bueno, mamá de Carlos Gardel, 40 años non é nada, non? Dice 20 años non é nada, pero, bueno, 20 por 0, 0, sumando nada máis nada, así que sendo nada, non? Pero dixera o autor, non recordora, do tango de Carlos Gardel. Entón, outra data significativa, xa pasamos a ver unha parte quizá máis amena, con apoio gráfico, 1983. Nese ano, como ben me recordaba hoxe Ermitas chamábase, por certo, a muller de Luís Peñalobo, Ermitas, que era de Ospeito, na Fina do Monte, na Cerrochá, Ermitas de López Verdes, falando hoxe con Ermitas, me recordaba ese libro de 1983, que efectivamente tiñamos unha agrupación cultural en Vilalba que se chamamos Luís Peñalobo. Parecemos que o máis importante era primeiro sacar un libro para decir quen era. Entón collimos desa tesina miña de 5 anos atrás a parte de biografía e eu seleccionei 56 artigos dos que daquela conocía sobre 200 de Luís Peñalobo. Falando con Isabel Pardo, publicounos na exposición de documentos e dixo que, bueno, dentro de 4 ou 5 anos, cando xa seña coñecida a figura, vai escribindo para a segunda parte da tesina, que era o estudio de economía galega na obra de Peñalobo. Bueno, nin el nin eu volvimos a falar do tema, vímonos moito, pero ninguno recordamos un outro, e foi pasando o tempo, e Clio quedouse co proxecto. Ben, entón, vamos a ver no libro, porque eu estou aquí como umbral para presentar o meu libro, era só un umbral, quizá veña con menos alcohol que el, con menos alcohol en sangue, que tirado dos viños de onte, pero os xoves, un pouco. Bueno, o que ven no libro pode lelo cando queiran. Entón, lógicamente non vou repetir o mismo, porque sería absurdo. Permítame que hoxe chame a súa atención sobre 2 puntos nada máis que, a meu xuicio, son especialmente salientables no estudo de Peñalobo da economía galega do seu tempo, o sea, hai 100 anos. Antes de comenzar un paseo guiado con imaxes que indica un pouco o que era o que ten ser o libro, a economía galega daquele tempo, como estaba. 2 puntos que destaco da súa obra, que, primeiro, que o primeiro que fixo Luís Peñalobo foi estudiar e procurar identificar as causas do atraso económico de Galicia. Ese título de 1972, ese bestseller económico de Beiras, bueno, pois esas causas é o que el, nos anos 20, intentou, unha vez focalizados esos problemas, propuxo as solucións que lle pareceron máis axeitadas. En 2 libros, un, para mí o máis importante, con moito, La Mancomunidade Galega, 1921. Ganou un premio convocado pola Fundación de Montariz e publicaronlle, pois, este, que é un estudio de como implantar esa mancomunidade que a legislación estatal contemplaba, pero que só Cataluña tiña feito, entón, que fixeran, como fixeron en Cataluña, un acordo de disolución das 4 provincias, entregando as súas competencias á mancomunidade galega, non? Eso que todo o mundo fala de que hai que eliminar as diputacións, fai 50 anos, pero que ninguén, nin en plena crise, con moito que se podía forrar. Bueno, pues simplemente agrupando concellos moi pequenos, suprimindo diputacións, cando se creou xa a autonomía, porque é unha nova instancia, máis fiel á natureza nos distintos territorios do que eran esas líneas no mapa que en 1833 estableceu Javier de Burgos, pois porque veu que en Francia tamén trazaran o mapa dentro do liberalismo, bueno, jacobino francés, nos departamentos que creaban. O segundo libro titulouse do ano 1929, de antes de outubro, antes da crisis de Wall Street,
e titulouse Nuevas Orientaciones Sociales. As iniciales, NOS. Aí a xeración NOS, había a revista NOS en Ourense, e, xogando cas iniciais, pois aí este segundo libro del. Aparte, ten dous opúsculos, un de 1918, ganara nos xogos Flora e Entretantos, un apartado de economía con traballo sobre o problema agrario de Galicia. Tiña 25 anos daquela. E logo, agora coñezo del 366 artigos, un da para ler a súa obra, un por día, dun ano bisiesto, que quedan todos lidos. Esperamos o seguinte ano bisiesto, e a obra está publicada polo Servicio de Publicacións da Universidade de Santiago, en 2 volumes, Lois Peñanóvolo, obra completa. Son 1100 páxinas en total, aproximadamente, 1070 por aí. Ermitas vai facer a xestión de ver se ainda está a venda o libro, porque dixo que senón o que solían facer era, o que adoitaban facer, era colocalo libremente xa na web para que quixera o descargase ou lese xa o que tuviera interés. Son artigos realmente que moitos deles chama a atención como os problemas son tan comuns, tan parellos 100 anos despois. Segundo, trazo básico da súa obra. O meu xuicio é a gran importancia que lle deu el a interrelación entre os problemas económicos e os problemas políticos, sobre todo no libro da Mancomunidade Galega, mas non só en ese libro. Onde publicou os 366 artigos que hoxe coñecemos del? Pois publicou sobre todo, primeiro, en El Pueblo Gallego, de Vigo. Segundo, en A Nosa Terra. Con moita diferencia foron os principais medios. E logo, Benavente e eu coñecemos o traballo que fixemos cando publicamos a obra completa esa no ano 90 e algo, 93. Pasou o tempo. 93, coñecemos 11 publicacións periódicas máis. Este é un mitin de Lugo, onde estaba falando Lois Peñanovo, aprobou o estatuto, e Alexandre Bóveda. Este é o Concello de Lugo, os que coñecemos, ali na Praza Maior, gozando o estatuto, a campaña que había entón. Chámame a atención porque para unha xeración, para min, oín falar por primeira vez do Estatuto Galego, cando tiña xa, 18 anos, 19, estaba estudiando en Santiago, nunca oíra falar de que houbera aquí un Estatuto de Autonomía, un plebiscito, etc. Esta foi a obra de 1983, que collendo o único artigo que publicou en Nos, na revista esa de Ourense, que dixen Risco, e castelano a parte gráfica, publicouse un artigo moi importante. Esta é a obra completa, feita pola Universidade de Santiago de Compostela, en colaboración co Concello de Vilalba, e un centro cultural e recreativo que había, sigue habendo, pero en aquel momento non había o Instituto de Estudios Gallegos, era un centro cultural e recreativo que colaborou para facelo. Bueno, en 1918, entón, xa está militando nas Irmandades da Fala e, en ese momento, a Asamblea Nacionalista de Lugo. Ese manifesto do Asamblea Nacionalismo é un paso para o nacionalismo galego moi importante. Entón, aquí, se leen un pouquinho do que nos pon por aquí, mandamos a Rei, pedimos a Majestade do Rei a autonomía integral da nación galega, e mandamos o programa tal. Entón, os irmáns da Fala deron un paso, moi adiante dentro do autogoberno de Galicia. Pasar de ser regionalistas a nacionalistas desde entón. Esta é a carta póstuma que Lois Porceiro lle envía a Peñanovo. Lois Peñanovo entrou na Irmandade da Fala de Santiago de Compostela. Quedouse a primeira en Coruña, o 17 de maio do 16, e a segunda 10 días despois. Ela fundou catedrático de Dereito Civil Lois Porceiro, nacido en Lugo, e estaba a acabar a carreira no mes de xuño e entrara de profesor auxiliar con el, de Dereito Civil, Lois Peñanovo. Entrou xa na Irmandade da Fala, na segunda de Galicia. Uns meses despois, en novembro do 16, fundou con outras 16 persoas, todos homes, a Irmandade da Fala de Vilalba. Bueno, sí, de Vilalba. Bien, segundo capítulo, vamos facendo un achegamento así por sectores. Como ven, non perdín os hábitos docentes, que se vaya vendo suliñado en vermello, como cando estudiaban os apuntes, o máis importante, xa facía aos 17 anos, non por motivos políticos, e menos importante en azul. Desde aquela conservei, ahora xa fago tamén por motivos políticos, pero daquela era simplemente porque chamaba máis o vermello, unha estrella vermella de 5 puntas,
bueno, pois chama moito máis a atención que unha estrella branca de 11 puntas, non? Entón, dentro do sector agrario, estamos vendo fotos, estas que non pon nada, son fotos do Instituto de Estudios Chairegos. Na Terra Chá temos 13.000 e pico fotos de álbumes que nos foi pasando xente da Terra Chá desde que no ano 2001, en febreiro, temos ahora 17 anos logo, será a posta de longo dentro de pouco, dentro de medio ano. Entón, estas fotos son de álbumes familiares de persoas da Terra Chá que nos foi deixando escanear os seus álbumes. Ahora nos pediu o Consello de Cultura Galega se podemos enviarlle, vamos enviarlle, isto é Monforte, este é o de Vilalba, pero escaneado tamén por xente do Instituto de Estudios Chairegos. A ver que é o sector agrario, bueno, as vacas tamén coñecían o río e tal daquela, non? Por aí, como vemos, unha fotografía moi bonita. Bueno, a fame tamén chegaba, non? A parte, sector agrario, había moitos alimentos, pero non para todos. Van bastantes viñetas de Maside, non no libro, pero si aquí en esta presentación que preparei, aquí para a Coruña, por Miguel García presentado. Daquela vendíase sobre todo en mercados, este é o mercado tradicional que había pois en Vilalba, na Praza de Santa María, antes na República chamada Praza da Constitución. Isto é Meira, o fermoso convento de Meira, co mercado, entón, o intercambio, os intercambios agrogandeiros, facíanse sobre todo deste xeito. Ali, pois, iban a vender a fruta, como vemos aquí na reproducción de Maside, ou iban a vender, bueno, as pazacas, os frutos, pero tamén se movía con mítines agrarios, que eran Vilalba, ano 1912, con aí Luis Peña, Sorgallao. Luis Peña, en 1912, tiña 19 anos. Estaba dando mítines daquelas dentro do movimento social agrario católico, dentro do catolicismo social progresista, moi minoritario nese tempo, pois el, como comenzou tamén Lousada Dieguez, pois empezou traballando en eses mítines. Traballou a prol do ensino, en unha escola de Santa Valla, en Vilalba, onde tocou o gordo hai 40 anos, este ano tocou na parroquia de Alba, en Vilalba capital. Pero tamén ten importancia o tema do mar dentro do sector primario, aparte de estudiar o problema agrario, estudiou tamén, bueno, pois o tema da pesca, da minería. Vemos aquí escrito en francés dunha empresa mineira daquel tempo, voulles ler nada máis un parágrafo de Luis Peñanovo falando da minería, porque creo que posiblemente, se non lle din de quen é, por menos se a mí se mo dan a ler por primeira vez, sin coñecelo, me preguntan de quen é na prova de acceso á universidade, se é que vou, porque ahora teño a ida de máis de 25 anos ou 28, se os que piden, podo ir se quero ese acceso, se me poñen o texto eu diría que era de Beiras, non? Pero 50 anos atrás escribía Luis Peñanovo algo distinto. Digo aí no meu libro, Peñanovo sobranceou os trazos básicos desta actividade mineira. Eran dous trazos, a pouquidade das explotacións mineiras de Galicia e o feito de que as que existían eran explotacións de enclave, característicos dos países colonizados subdesenvolvidos. Leo textualmente, decía Peñanovo, pero todas estas explotacións son reducidas e, en xeral, podo afirmar que as características da minería galega, inmensa riqueza abandoada, son as seguintes. Primeira, que na actualidade só se explota unha centésima parte da nosa riqueza. Segunda, que todas as explotacións fanse con capital estranxeiro, non percibindo, por tanto, Galicia as súas utilidades, o que se chamaríamos o valor engadido, o beneficio. Terceira, que todo mineral extraído exportase ao estranxeiro como materia prima, non alimentando ninguna industria galega. E cuarta, que por conseguinte a nosa riqueza mineira está sometida a un réxime de colonia. Bueno, e digo despois, xa no di Peñanovo, que nesa caracterización do réxime de colonia, que subdiñou Peñanovo, bueno, pois hai dos factores básicos. Esa propiedade extragalega das explotacións, pero tamén moi importante a falla de integración nunha estrutura productiva artellana que posibilitara a transformación aquí desas materias primas, a conseguinte xeración de valor engadido e de postos de traballo na nosa nación. Factores que, por certo, se atopan tamén presentes en coñecidas teorizacións ya hai alrededor de medio século sobre as industrias de enclave realizadas por estudosos do desenvolvemento económico-social e das fórmulas neocoloniais, especialmente en Sudamérica, Celso Furtado e outros. Bien, penso
que estas características da minería en Galicia influíron en Lois Peñanovo moito para afortalar a súa convicción do carácter dependente da economía galega no primeiro terzo do século XX, factor fulcral no desartellamento do noso tecido productivo. Polo tanto, vamos a recuperar isto máis ou menos, e vamos ao número 10, vamos a ver. Vamos, para que vayan pasando as últimas. Miramos o apartado gandeiro, rematáramos co das feiras, vendo o apartado das feiras, e estábamos falando das accións das minas que temos aí. Entón, aí terminaría o sector primario. O sector primario, daquela traballaba un 90% en 1900. Un 90%, 89 e pico, da poboación galega, na pesca, e sobre todo no sector agrogandeiro e forestal. Por lo tanto, bueno, aquí a fábrica de Sargadelos, estas fotos que xa veñen cun pé por aí castrán de baixo son de Vida Gallega, unha revista que se publicou en Vigo de 1900 a 1937, dirixida por Jaime Solá. Era bastante antigaleguista, pero bueno, tendíase moi ben entre a emigración, era unha revista gráfica, comenzaba a usar as fotos, e o seu director, cando foi a campaña a favor do Instituto, do Estatuto, sorprendeu en 1936 chamando a prol de votar sí no Estatuto da Autonomía de Galicia, despois de, bueno, negarse a recoller aquí notas que lle mandaban do Partido Galeguista, das Irmandades da Fala, pero bueno, rectificou antes e pediu ese voto. Había mulleres traballando xa, por suposto, nas fábricas de conservas. O que non había mulleres era, bueno, pois, moitas en postos directivos de Irmandades da Fala ou de sindicatos, pero mulleres traballando. Sabemos que había, aparte das moitas do campo rural e mariñeiro, pois, os miles de personas que chegou a ver na fábrica de tabaco, mulleres casi todas aquí na Coruña, por poner un exemplo. Aí víamos un exemplo de industria eléctrica. Sector servicios. Cando explicamos en economía, facemos un pouco esta descripción sectorial de primario, secundario e servicios. Dentro do sector servicios, o primeiro que vai a tratar é do tema do comercio. Los nuevos almacenes de El Zapato Inglés de Vigo. El Zapato Inglés. Próximamente, creo que a semana que ven, vai salir en Sermos Galicia un artigo de Xoán Costa, compañero tamén no Instituto, no que varias das aquí presentes, e tamén nosos dous traballamos, e empezou a tirar do fío desto del zapato inglés, a ver que era eso, e un emigrante galego que se foi a Brasil, que montou logo dúas empresas, o sea que moito antes del Corte Inglés, tiñamos aquí, por menos moito antes que en Vigo, el zapato inglés, que tiña dous negocios, era un, como van contar no artigo da próxima semana en Sermos Galiza, que é unha primicia, quedamos aquí na Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, está claro, isto saldrá sobre a semana que ven, chegou a traer un elefante, circulando para poñer zapato inglés e tal, unha campaña moi chamativa. Este é o tranvía de Marín, un dibuixo de baixo de Castelao. Dentro do sector servicios é importante, lóxicamente, o ensino, como siga a ser. Os ensino, aquí vemos os emigrantes, bueno, por o momento, escolas para muller. Aquí vemos a escola de Roupar para os emigrantes, que aquí unha persoa, seguro que sabe moito desta escola, temos aí 3 imaxes consecutivas, hoxe está no arquivo este gráfico do Instituto de Estudios Cheiregas, que nos achegou xente desa parroquia de Xermade, de Roupar, un segundo estado, e logo xa acabada a escola na zona de Villalba, mandaron moito diñeiro, bueno, de Cuba, de Bos Aires, e hai moitas escolas feitas polo que allí chamamos habaneiros, onde a cabeza eran habaneiros de Montevideo, ou de Buenos Aires, pero, bueno, o nome de habaneiros era o xeral. Vai algunha lámina de Castelao, non era tempo en Villalba, pero xa me deu máis tempo, como tuve poucas clases, agora entre Semana Santa, isto, entón falaba un pouco de Escolante, para que vexamos o que era nas Irmandades da Fala, o tema das rexións. A ver que se estudiaba xa en primeiro grado de geografía, non era enciclopedia Álvarez, isto era algo máis, non? Bueno, regiones naturales, en España hai 8, unha é la septentrional. La septentrional comprende la vertiente cantábrica y Galicia, llueve mucho. Ven ahí la región septentrional. Entonces no éramos ni una región siquiera, no éramos ni siquiera una región. Vamos a ver ahora un pouco máis regiones naturales.
Isto no Instituto de Vilalba, 1933. Luís Peñalobo, tanto de gobernador xeral en Extremadura, fixo xestións tamén en Madrid daquela para intentar que houbera un instituto en Vilalba, o hubo, durou do ano 33 ou 36. O franquismo desapareceu por moito tempo, non por 30 anos nada máis. No 66, cando eu xa estaba interno en Lugo, con 11 anos, non me había enviado ao instituto, pois non tuve a sorte de outras persoas que aparecen aí que estudiaran no instituto no ano 33 en Vilalba. Tuve aquí, daquela non fora unha pensión, fora ao frente de Juventudes, el colegio menor del frente de Juventudes interno, a facerme un home, a aprenderme o cara al sol, montañas nevadas e moitas outras cancións. Ben, naquel tempo, as Irmandades da Fala había anuncios en galego, anuncios diversos que podemos ver aí. Sabemos que dentro do sector de servicios é importante a publicidade, pois xa daquela, sobre todo na revista Nós, aquí non é a revista Nós, sino que a imprenta Nós. Entón, a imprenta tan importante en Galicia, entonces iban xa en aquel tempo chamando. O seguinte capítulo, o capítulo 5, fala do aforro galego e da necesidade dunha banca pública, algo que hoxe, bueno, pois seguimos a soñar moitos con eso. Aí temos o Banco Pastor, fundada en 1776, ahora temos que poñerlle a lápida cando morreu e por qué, facer tamén unha historia, bueno, pois, de Rigas de Rábago, último presidente, que sabe o que fixo aí, non está ainda na cadea, pero bueno, algúns de Caixa Galicia ou Caixa Vigo xa están na cadea. Non todos se fixeron ricos, non aforraron tanto diñeiro, e moitos caeron nos maios dos prestamistas, dos usurarios. Entón foronse, pero perdían casi todo porque tiñan que pagar esos préstamos usurarios que daba para comprar o billete e asegurar a mantenza ao principio. Aí temos unha xunta directiva de Roupar, en Cuba, do ano 1921. Mulleres vemos poucas tamén, esa directiva. No ano 23 de setembro comeza a ditadura de Primo de Rivera. Este número foi sometido a censura militar. Xa ven que non se cortaban, que seguía ben o que non se poñía. Non podemos publicar neste número de A Nosa Terra un artigo de redacción titulado O novo arcebispo de Compostela. Tampouco un anuncio dunha gramática da lengua española, prohibíronlle. Bueno, pasamos o tema porque de tempo a todo, 7 ou 8 minutos máis, dos tributos. Algo moi importante. Luís Peñalobo vai falar do sistema tributario, analiza o sistema a nivel estatal, que é o que se aplicaba en Galicia, e acaba dicindo que é anticuado, desproporcionado e injusto. Que a pequena propiedade das labregas e dos labregos fose considerada instrumento de traballo foi algo que figuraba no programa xa das Irmandades da Fala desde a Asamblea de Lugo, desde a primeira xa. Castelao seguiu reclamando cando foi diputado na Segunda República a intervencións de Castelao, tamén de Suárez Picaño, en que pedían eso mesmo que se fixera. O capítulo 7 fala do sector público na economía. Dentro do capítulo, con excepción de unha idea un pouco de Kiva, cando cae a ditadura de Primo de Rivera, en abril do 31, a República, están traballando por unha banda o Seminario de Estudios Galegos, nun anteproxecto do Estatuto de Galicia, e por outra, a Orga, en aquel caso, capitaneada por Peñalobo. Presentan os dous proxectos aquí na Coruña, no mes de xuño, o mes de 4 e 5 de xuño, e fan unha unificación do que ali falaron. Tamén en xuño, seguramente pouco coñecido, cando, antes das eleccións do 27 de xuño, creo que era 3 días antes, en Ourense, na folga da empresa daquela MCKV, Madrid, Zamora, Ourense, Vigo, do tren, pois fixeron unha folga na que declararon a República Galega. E mesmo escolleron a Antón Alonso Ríos, que tamén foi diputado na República polo Partido Galeguista, e que escribiu un libro precioso, o señor Afranio, explicando como deu escapado desde o sur de Pontevedra no ano 36 para poder chegar a Sudamérica, unha historia realmente dura pero fermosa que é un tapalero. Nesa procesión dos calediños, dos diputados galegos, hoxe creo que non cambiou moita cousa, ca sensibilidade de Maside, que non quedaba en ironía moi atrás de Castelao, este daqui de Castelao, bueno, pois denuncian eso de que o home esclavo do home, había quen defendía o liberalismo económico, el non, el fala contra o liberalismo económico, e ainda non escribira Keynes en 1936 o seu tratado en que se basa nin o informe Beveridge
dos anos 40, en que se basa a Seguridade Social e toda a legislación social posterior. El no 28-29 pide xa esos seguros, que non había, seguros de xubilación, pois non había, por exemplo, para mariñeiros, nin para bregos, había solo para asalariados, na máis. El seguro de los obreros, seguro de retiro, que se llamaba. A fame tamén chegaba a fartar, como escribía Maside. Entón, houve un gran desemprego en esos anos da Segunda República. Houve moitos parados, a República tivo a mala sorte de comenzar en abril do 31, 14 meses despois do comenzo de Wall Street, a crisis que deu lugar a unha forte crise económica que durou 15 anos. Non se saliu dela hasta o final da Segunda Guerra Mundial. Entón, bueno, aparte dos problemas que xa políticos pode ter un goberno, pois colleu unha época difícil para poder, bueno, pagar un seguro de desemprego aos moitos que daquela necesitamos. Non había clases pasivas daquela, traballaban hasta a edad que podían os mariñeiros, non tiñan retiro, hasta que podían, hasta que morrían traballando. Cando escribe Peñalobo fala moito de los sin trabajo, se llamaba entonces, igual que falamos dos sin terra, os dos sin casa, os homeless. Sabeis que hai cans, algún antiautonomista, outro máis do país, e tamén dentro da clase. Houve un secuestro daquela moi sonado, o fillo de Lindbergh, que estaban todos os periódicos. Entón Maside, agudamente, sacou a súa viñeta en el pueblo gallego, falando de que tiña secuestrado o Estatuto Galego. Xa se presentara no ano 32, ao final, en decembro, estaba secuestrado, non daba salido, despois fixouse a data en decembro do 33, o plebiscito, pero empezou a gobernar no 33 o Partido Radical de Lerroux, e decidiron, hasta que houbera un cambio político, non facelo. Entón xa sabemos que hasta en febreiro do 36 venceu o Frente Popular, no que figuraba o Partido Galguista, a prol dos partidos de esquerda. Pois, bueno, a derradeira lección do mestre que temos aquí, e agora, isto foi fai un mes e pico en Santiago, do que estivemos unhas 100 persoas que estamos aí, para intentar que a partir do ano que ven, do 1 de xaneiro, salga un diario en galego. Temos un seminario, e remato, a mesma coa que comecei xa, e agora o máis importante que, para poder matizar temas importantes que quedaron aquí sin tocar, e que me gustaría falar deles, pois no coloquio xa deixamos aquí bastante tempo para que se poda falar deles. Hai temas moi importantes, como o que opina el sobre banca pública. É o primeiro que propón un imposto progresivo sobre a renda e sobre o patrimonio. Se o fai no ano 1928. Cando empezou un imposto sobre a renda no 32, en España, coa Segunda República, non era integral sobre a renta, era un imposto sobre renta de salariais. Peñalobo decía un imposto integral, o sea, no que exponía o que ganabas o salario, pero tamén por os intereses que tiñas, por o que cobraban de arrendamento de fincas, etc. Outra cosa importante que quedou sin tocar a banca pública, que me gustaría, pero bueno, despois no coloquio, falar un pouco máis, porque o que quería isto, bueno, era abrir boca, saber un pouco de que vai o libro, e penso que eso está conseguido, xa, ese objetivo, e o resto podemos conseguirlo, pois, agora, falando aquí. Bueno, moitas gracias a todos. Si chegamos a saberos, hablaré con María Xosé, estivemos dudando entre o Coliseo, non? O Pacto de Congresos, o isto, ao final tuvemos que poñer aquí sillas, pero dixo, dentro dos 40 anos, falsou os atos aquí, e decidimos, ainda que hubiera que facer unha fila de honor, a partir que estén na fila cero, mandaron alguna chega económica na fila cero, algún que non pudiera vir, pero igual fixo alguna chega que xa me dirá algo de lá. Bueno, moitas gracias a todas e a todos, e agora vamos co importante, que creo que é realmente o coloquio onde máis, polo menos eu, aprendo cando hago actos deste tipo. Agora é o vosso momento, o que queirades preguntar. Todo o que vostede quería saber sobre Luís Peñalobo que non se atrevía a preguntar. Agora, parafraseando a Woody Allen, a película é o momento que pode xa comenzar e hasta onde sepa, pois contestarei. Desde logo non,
Que falabas antes dese imposto progresivo sobre as rendas do capital, non? Que tarda varios anos, e o imposto progresivo sobre o capital tardou algo máis. En vez de no 32, empezou en 1978. A reforma fiscal, cando estaba no goberno Suárez, vicepresidente económico, Fuentes Quintana, e ministro de Facenda, Fernández Ordóñez. Ali decidiron facer un IRPF integral, o primeiro que houve no Estado español. Xa non só rentas de traballo, senón todas as ganancias do ano veñan de que me paguen unha pensión, de que cobre unha renta por alugar unha vivenda persona, integral, e comenzo del patrimonio en aquel momento, ano 78. 50 anos despois, propuxera ese imposto sobre o patrimonio para que os que máis teñen, inda que non ganen moito nun ano concreto, vayan distribuindo algo do moito que teñen entre os que menos teñen, non? Entón, inda que un latifundista andaluz gane moi pouco no ano, ten as terras, a maioría delas, sin traballar e gane moi pouco, gana para vivir en Madrid, era o ABC, está no casino e tal, pero non paga casi nada no imposto da renta. Pero ten que pagar, debería pagar, decía Luis Peñalobo, o imposto de patrimonio, porque o capital que ten, para entendernos en Galicia, sobre todo no medio rural, falábase do capital, sobre todo cando íbamos a bailar nas primeiras festas, que nos decían aquela é vinculeira. Coño, o pai ten moito capital. Vinculeira ou era filla única, ou era que parecía que iba a quedar ca casa e tal. Entón, cando eu empecé os primeiras danzas rurais, pois eso do capital era a palabra que utilizaba para falar do que técnicamente se chama patrimonio, non? Patrimonio non canónico, non hai civil canónico, é patrimonio sin máis, pero tamén ven como patriarcal, tamén ven de patria, pode falar de matrimonio tamén, pero tamén ven o de patria tamén para propiedades propi, tamén ven o propio, asignábase normalmente ao masculino, vaya. Costumera por la facultad, costumera por la facultad, unha xunta, unha asamblea de curso. Polo traballo laborioso que fixexe nestes. Falache por encima un pouco do tema da banca pública, non? Sin profundizar. Gustaría un pouco que expuseses dunha forma breve a posición que tiña él con respecto a este tema e como a contrastarías versus a situación actual no hipotético caso de que poidese ir adiante nestes momentos. Cando propón por primeira vez a banca pública é xa en 1921. Cando escribe ese libro sobre a Mancomunidade Galega, di que hai que crear un banco público de Galicia e que ese banco público de Galicia debe ser o que voce a andar, sobre todo no sector rural, tendo en moitas vilas, en parroquias importantes, alguna persoa para poder, promover, dar crédito a un sector que daquela era o mayoritario en Galicia. Xa dixen que no ano 1900 case o 90% da poboación, pero ainda en 1920 73% da poboación galega estaba no sector agropisqueiro mariñeiro. Entón aí foi cando propuxo por primeira vez. Segundo, no proxecto de estatuto do ano 31, na asamblea que houve aquí na Coruña o 5 e 6 de xuño, no proxecto que presentou a Orga, e tamén no que na parte económica fixo Alexandre Bóveda, en colaboración con Luis Tobío e con outras 3 persoas do Seminario de Estudios Galego, pois os dous recollían a necesidade dunha banca pública de Galicia, os dous proxectos. O artículo 1 empezaba tamén nos dous igual, empezaba nos dous dicindo Galicia é un Estado dentro da República Federal Española. Empezaba tanto que presentou a Orga como que presentou o Seminario de Estudios Galegos. Precursor, digamos, porque ainda non había un partido galeguista hasta 6 meses despois, fundouse en decembro dese ano. Estamos falando de xuño. Bueno, entón aí saliu, en ese proceso deste estatuto saliu. Que ocorre? Que despois, no ano, 6 meses despois, en decembro do 31, apróbase a Constitución da Segunda República, e non se aproba República Federal, sino un Estado que chamaron integral, escafinado entre o unitario e o federal. Moito seguramente recordando, o tema do cantonalismo, que ocurrira en algún sitio, en Cartagena, a demagoxia aproveitando eso, pois a palabra republicanismo federal sonaba, como siga sonar hoxe,
pois algo casi delictivo, desde logo subversivo. Entón, como non foi esa república, pois, cando aprobaron o estatuto en decembro do 32 na Asamblea de Concellos de Santiago, no que Lois Peñalobo foi o poñente, o que o presentou, igual que Lois Peñalobo foi o poñente, o que o presentou en xuño do 31 en Coruña, pois foron cada un nos dos proxectos de estatuto, no máis avanzado Lois Peñalobo, porque era unha república que estaba nacendo, iban desde o 14 de abril, non chegara ainda a 2 meses. Entón estaba aberto o campo dese federalismo posible, republicano, e logo xa máis adaptado ás circunstancias, cando Lois Peñalobo estaba gobernador civil en Extremadura, porque alguén preguntou por que non colaborou na Asamblea do decembro do 32 en Santiago, porque ele está 2 anos no bienio progresista, do 31 ao 33, ocupando esos postos de gobernador civil en Valencia, en Sevilla, en Cáceres, e de gobernador general en Extremadura. Pero non podía estar aquí asistindo á Asamblea de Concellos, sí que cando volveu a Galicia, a partir do ano 33, volveu a colaborar, a facer as súas achegas, presentouse a unhas eleccións e foi elexido, despois do Frente Popular, de ganar, para elixir compromisarios para elixir o presidente da República, cando deixou de ser Alcalá de Zamora e pasou a Azaña a ser presidente da República, no principio de marzo. Ele foi elexido, en Galicia foi un dos electos, un compromisario, para que, bueno, o presidente fora de izquierda republicana, o sea, republicano, pero circulando pola esquerda. Hai a orela importante, esquerda, un río, e a orela dereita. Entón, non é o mismo circular por unha que por outra, nin o mismo conducir en Gran Bretaña que aquí, non? Entón hai que ter claro, cada un porque la aguanta máis para non equivocarse, non? Que ocurriría ahora? Eu creo que houve unha oportunidade moi boa para crear un xermolo de banca pública galega, que foi no momento en que se falou da fusión de Caixa Galicia con Caixa Nova. Cando se empezou a falar, non xa despois, cando aquilo estaba desfeito e a crise era moi fonda, eu creo que era un gran momento, nos bons tempos, antes da caída de Lehman Brothers, de setembro de 2008, creo que no ano 2005, 2006, 2007, unha época expansiva, que, bueno, era realmente un bon servicio público para o país, que foi unha pena que non houbera un goberno de esquerda daquela Galicia que posiblemente apostaría, como apostaban nos programas electorales, a poñer a Nova, o Bloque, sigue habendo propostas desa banca pública galega, que sigue sendo un soño, pois, 100 anos despois. Creo que eso foi o gran momento. E creo que a falta de ímpetu, claro, político de quen tiña que facelo, o señor Feijóo, que estaba buscando el dorado, pero en outra parte non lo estaba buscando como os inmigrantes galegos, ali por Sudamérica ou Centroamérica, ele atopou nas Rías Baixas, e seguramente andaba un pouco perdido en aquel tempo, porque sabe que fora unha zona de neve, pero non sabía se era en Andorra, ou se era aquí, na neve aquí de Zamora, entón, bueno, non sabía as horas de viaxe, se eran moitas ou poucas, entón, debía estar un pouco desnortado, e non tiña tempo a pensar, seguramente, en facer este servicio realmente a Galicia, que sería hacer unha banca pública importante, agora xa non temos nin privada, claro, xa non queda nin Banco Pastor, non? Anos despois, continuou a expropiación de Galicia, que han falado beiras, que se hoxe escribise o libro que escribiu, en vez do atraso económico de Galicia, titularía o expolio económico de Galicia. Bueno, dentro dese proceso, bueno, de expoliación, eu creo que atoparon aquí, bueno, pois importantes personaxes nos que dirixían eses 3 bancos, dous da economía social, 2 caixas, e unha do sector privado, moi importante que vimos aquí, desde 1727, o sea, que tirou 150 anos hasta que o desfixeron o Banco Pastor. E así está a cousa. Esperemos que agora había que tomemos de aquí en adiante, seña millor, para poder implantar, que sigue podendo facer, unha banca pública galega. Está claro? Entón, eu creo que hai unha vía galega que se está intentando abrir entre moita xente. Eu firmei o manifesto ese, que anda para as redes sociais, e acudiron entón a reunión que houve aquí na Fundación 11, na Fundación 11, fora por tarde, fora, explicando o que quere ser un movimento, non un novo partido político, sino un movimento no que xente que non quere militar políticamente en partidos, ou que milita, xa está en partido, pero quere xuntarse con xente que pensa moi diferente que el sobre moitas cousas, pero quere defender o que considera os dereitos nacionais de Galicia.
Se alguén se asusta a palabra veneración, que vaya ao dicionario ou que lea el Quijote de Cervantes, non? Cando hablaba de nación, de onde nacía un, non? Porque aquí, claro, as armas cárganse, decía, non me acordo quen era un poeta, que a poesía era unha arma cargada de futuro, pero a veces, que? Gabriel Celaya, e a veces aquí as armas tamén cargas non sei quen, a semántica. E aquí hai palabras que con 40 anos de franquismo, bueno, pois quedaron, non sei, tan tocadas como a propia bandeira tricolor, non? Quedou tan asociado á extrema dereita, a propia bandeira tricolor, como quedou, bueno, pois esa ideoloxía que falaba de la nación española e tal, e o demás, bueno, como decía antes aquí, non eran ni regiones. Galicia era unha parte de la región septentrional de España. Bueno, el que dijera que era unha región, castigaría, non? Digo, que le aplicarían, non sei se daquela había unha lei semellante que están aplicando así nos últimos 2 anos e tal, para estes temas, da libertad, para promover a libertad de expresión, o están facendo, pero, se non, por pronunciar a palabra región, a mellor, pois tamén tiña que ir ante algún xuizo. Bueno, creo que che contestei no tempo que dá para isto. Hai un artigo en Sermos Galicia, hai un ano sobre isto, falando sobre a banca pública en Galicia. Se das en internet, entras en Sermos Galicia, hai un... Pon un que escribí, hai máis, pero hai un... O que poño por escrito, que intentei agora sintetizar aquí. O a fondo, aquel a fondo sobre Lois Peñanalgo. Sí, ese foi outro, non foi antes de 6 meses antes, un artigo digital, por que saiu. No mes de novembro saliu un afondo, ese especial que hai en Sermos Galiza, no semanario galego que temos, sobre a figura de Lois Peñanalgo, que se pode ver tamén na versión digital. Está moi importante, porque o ano pasado cumplíase 50 anos da súa morte. Morreu o 24 de xullo de 1967, nun accidente de coche, un día antes do Día da Patria Galega, que el e outros irmáns das Irmandades da Fala declararan no ano 1920, na terceira asamblea das Irmandades da Fala, declararon na segunda, na do 19 en Santiago. No ano 20 empezaron a celebrar o 25 de xullo como Día Nacional de Galicia ou Día da Patria Galega. Entón, este ano, por que sacamos este libro nos? Porque se cumplen 125 anos do nacemento. Naceu a principios de agosto do ano 1893, Lois Peñanalgo. Entón, este ano cumpliría 125 anos, e sempre, pensando en acontecementos deste tipo, bueno, pois se bota un máis pa diante en un trotanco de Carlos Gardel. Entre que sabía que iban a ter máis tempo se non acababa o libro antes de decembro, que iba a ter meses hora para acabarlo, para rematarlo, que o labor docente me iba a comer pouco tempo. E que pasei o bravo en Villalba, en vez de viaxar, en Villalba pois hai moitas horas para poder ler e escribir, a tempo os paseos, e tamén na casa, non é José, que é verdad, que eran bastantes horas, que ainda preguntabas se seguía ali, pero bueno, daba tempo o paseo de todo. Casa amistade, nada, alguna pregunta máis? Hola, buenas tardes. Sí, hola vos. Falando de nacionalización, parece ser que os pantanos que hai en Galicia acaba o seu alquiler ou propiedade ou concesión administrativa. A concesión. Entonces, si ve desde un punto de vista económico alguna posibilidad de que eso se nacionalizara para Galicia. Posibilidades, hai un compañero de curso noso, de varios dos que estamos aquí, Albino Prada, profesor da Universidade de Vigo, que publicou 2 libros xa sobre a economía de Galicia e moitos artigos falando precisamente deso. Ele é da provincia de Ourense e coñece tamén, como Feijóo, que tamén naceu falando dun desos embalses, de Belsa, coñece moi ben esa realidade eléctrica, ao mellor Feijóo máis a parte do enchufismo, e noutra parte da electricidade, ao mellor, máis da auga e do medio ambiente. E ele propuxo xa varias veces en artigos, en congresos, que Galicia tiña que recuperar esas concesións e pasar a ser públicas, que era o camiño de que foran de todos, como era en aquel momento xa a auga, como son os ríos, e como di a propia Constitución do Estado español, que son as augas, non? Ninguén pensa que porque haxa lei de costas, pois este é un Estado totalmente autoritario, que non respeta a propiedade privada, ou porque os ríos ou o subchan seña do Estado e, por lo tanto, se dé un réxime de concesión administrativa o que teña actividade económica pois na minería
ou como en ese caso nos saltos hidroeléctricos. No libro La Mancomunidade Galega propón unha industria eléctrica pública, Luis Peñalobo. Dice que debe facerse pública comenzando por facer convenios da administración do autogoberno galego cos maiores cidades de Galicia. E comenzar por as cidades maiores, montando el régimen público ese servicio eléctrico, que entón non había, era privado totalmente, non? Logo, despois do franquismo, houve Endesa, que foi durante 40 anos empresa estatal, pero o resto pois é do sector privado, como ben sabemos. En ese libro La Mancomunidade Galega citaba iso e citaba tamén outra cousa importante, que era que as concesións que houvese en Galicia eléctricas, que a Mancomunidade Galega non deixase vendelas, que tuvera sempre dereito de tanteo. Entón, que se iba a vender a alguén, que quedara apostado galego. Evitar estes movimientos especulativos, estes financeiros, que en realidad non falan de produción, que xeneran riqueza, cantos postos de traballo, sino que viven de revender, de vender máis caro a outra empresa, a outro. Vai subindo ese precio e baixando o número de empregados. Canto menos teña, máis cara se vende a empresa. E menos custos salariais ten dentro da economía de libre mercado que algunos defenden, non? Pois que logo non. Viviu contra ela, como pode ler no libro, nese capítulo penúltimo, que desde o meu punto de vista é moi importante. Esquecime antes, pero nada máis un minuto, para decir que ao final de todo hai un apartado que pon anexo, e no anexo que pon ao final de todo, que, bueno, un pouco invadido pola nostalgia, pois recollín como se escribía aquela máquina de escribir, no 78, entón deixei como estaba a última parte, que era titulada Xeito de conclusión, Peñalobo, a economía e o nacionalismo. E naquelas 120 páxinas que por 110 páxinas que por menos había que escribir así no traballo, bueno, pues escribindo que as máquinas olvidar daquel tempo, intentei, e iso é o que quedou por aquí, ver o papel que a parte de Peñalobo pois tiña daquela, pois por exemplo Alexandre Bóveda, que tivera Roz Codina, que tivera Cruz Gallastegui e outras persoas importantes no desenvolvemento, sobre todo Abro Gandeiro de Galicia. No caso de fiscal, pois Alexandre Bóveda, 10 anos despois de ese plantexamento do imposto progresivo e integral de renta e do capital de Peñalobo, pois sabemos que vai ser na República, do 31 ao 36, que vai a facer un proxecto moito máis técnico, moito máis avanzado, o sea, que perfecciona moito esos apuntes que fixo Luis Peñalobo, que non estaba máis de filo, todo o que estudiara de economía era unha asignatura en Dereito. Ele estudiou Dereito, nun curso tiña economía, logo ele exerceu pois de xefe de fomento en Vigo, sempre na administración local, secretario no Concello de Sada, secretario no Concello de Lugo, 30 e pico anos de abogado en Vilalba, e non tuvo ningún tema económico, nin tiña ningún máster, ni Universidade Juan Carlos I, ni de outra, ni universidade, que non estaba fundada ainda, non? Se alguén quere ler ese traballo meu de 40 anos, como pongo yo aquí no libro, no comenzo, queda colgado na página web de internet do IESCHA, aí está colgado o que eu pensaba hai 40 anos, e que sabía, bueno, pois do pensamento sobre a economía galega de Luis Peñalobo. 40 anos despois, home, algo máis que penso que sei, por o que lín fundamentalmente, e porque atopei 200 artigos máis que non conocían, bueno, atopamos, entre Xusto Beramendi e máis eu, casi 200 artigos que eran descoñecidos. Vengo para a familia, que nos pasara bastantes artigos no ano 78, o seu único fillo, Luis Peña López, que era médico en Madrid, se quedou a vivir ali. Bueno, entón, o que lea ese apartado na margem do anexo, e queda ver máis, está escrito nun galego do que se falaba daquela. Eu fui educado en castelán, mientras que meus pais falaban en galego entre eles, eu era da vila, eu non era unha parroquia. Está claro, había que diferenciarse, unha das formas era o idioma. Cando cheguei a Santiago, foi cando empecé realmente, bueno, un Lugo, un Co, que me deu clase Xesús Alonso Montero, foi cando empecé a tomar un pouco de conciencia de que había un idioma, e algún problema me deu o ano anterior, cando en sexto de bachillerato fora nun viaxe a Londres, collían de cada colegio menor que había, podía ir unha persoa, pagaba a mitad a familia e outra mitad pagaba el Frente de Juventudes, que estaba este colegio. E, como había que pagar unha parte, nos apuntaba muita xente para ir, e tocou me ir a mí, votaran todo o mes, a mitad en Londres, a mitad no sur de Gran Bretaña, país de Gales, e mandaron unha postal en galego, que foi o meu primeiro escrito en galego, a meu avó, o pai da miña mãe, o meu avó materno. Cando cheguei a Miranda, por festa no San Ramón, menuda me montou, non? Menuda me montou. Oye, que
que yo sé en castellano, ainda que falo sempre en galego, sé en castellano mejor que tú. Y estuve 2 años y medio en la milla y Melilla. A ver, favor, cuando me vuelvas a escribir, escribirme en castellano, vale? Bueno, perdóname que como cando ven a casa, digo, vale, falamos en galego, tamén falo, tal. Bueno, cando me escribas, por favor, escribe sempre en castellano, Son de Boiriz, Boiriz é unha parroquia a 5 km de Villalba. Sé de Boiriz, pero estuve 3 años en Melilla y mucho tiempo de segador. Segando en Castilla, muchas temporadas, con la cuadrilla en la que iban, con o tren a Bamonde, e ibanse a segar a Castela, como nos ten contado ainda, en anécdotas así familiares. Bueno, alguna pregunta máis? Mizas antes. Eu quería que nos falara, xa que estamos na Coruña, deste fugaz paso polo Concello da Coruña como un abogado de Villalba, acaba aquí de concelleiro, non? Porque foi así tamén un pouco polas casualidades. E ademais nun momento tamén que el non, o seu nacionalismo levou a que o Concello mesmo felicitara a Irlanda pola súa independencia. Que encontrar a bandeira galega para celebrarlo. Claro, e bueno, ahora mesmo que Puigdemont xa está libre, que a xustiza alemana non o quere na cadea, imagino que Peñanovo tiña moito interese tamén no que pasaba no mundo e desde o Concello intentou. Sí, Peñanovo, o pai era dunha parroquia da Ortigueira, e a pai era de Bourense, unha parroquia a 2 km pegada de Villalba. Estudiou no seminario, como moitas familias con poucos recursos económicos, como 2 irmáns deles, no seminario de Mondoñedo. Logo, por libre, fixo a carreira de Dereito, pero primeiro aprobou a convalidación do bacharelato, e logo fixo por libre a carreira de Dereito. Cando acabou a carreira de Dereito, traballou un ano, curso 15-16, con vigilantes con Lois Porteiro, como profesor auxiliar. E contanos a nosa terra no número 1, cando sale, de novembro de 1916, en ese título da bandeira ergueita que ten na página 1, pois na penúltima página ven, áchase en A Coruña o abogado vilalbés Lois Peñanovo, onde pasará uns meses. Entón, pasaron meses, supoño que veo que non había moito futuro, como o que chamaríamos, senón, hai 40 anos tenedes, o profesor sin plaza fixa, entón preferiu abrirse paso de abogado que na Coruña, montou un despacho na calle Barrera, de abogado, e aí estuvo desde o ano 16 hasta o 25, que aprobou unha oposición de xefe de fomento do Concello de Vigo. Esos 9 anos que estuvo así, primeiro, no 18 pasa a ser xa el, cando se produce antes da Asamblea de novembro, 6 meses antes del 18, cambian os estatutos da Irmandad da Fala de Coruña. En vez de ser os amigos da Fala que chamaban ao principio, pasa a ser Irmandade da Fala. En aquel momento fan uns estatutos novos no que dice que cada Irmandad da Fala, no seu lugar onde se constitúa, ten que ter non só para cerveo cultural, para facer excursións, ir ao campo, romería, sino que ten que ter un apartado de estudio económico, un apartado de loita agraria, de promoción do asociacionismo labrego contra os foros e tal. Entón, con el de presidente en ese momento, hai un cambio cualitativo importante. 6 meses despois, na Asamblea de novembro, os que estaban levando máis o peso eran Lois Porteiro e Lois Peñanovo. Os que realmente redactaron, polo que eu sei, e veramente me confirmou, pois son daquela no andacio da gripe Eduardo XVIII, pois entrou xa na cama no mes de setembro Lois Porteiro, iba a ser en outubro en Lugo, a Asamblea Nacionalista, e retrasouse un mes a ver se recuperaba, porque eran Lois Porteiro, co seu discípulo, profesor con el Lois Peñanovo, os que estaban redactando realmente esos acordos que no campo económico falaban da nacionalización dos ferrocarriles de Coruña, de Galicia, que falaba de que habría que expropiar as terras non cultivadas, porque tiñan que ter un aspecto social, rendirlle algo á sociedade, bueno, principios progresistas, aunque daquela non era ningún partido político, ni era un partido de esquerdas, era Irmandade da Fala, un movimento, diríamos hoxe, un movimento social, un movimento sociopolítico. Cando entra no Concello, presentáronse el e Antón Villar Ponte. El saiu elexido en febreiro do 20, as municipais, e Antón Villar Ponte quedou fora por 40 e pico votos. Recurriron os caciques, como a nosa terra, e hasta o mes de xunio non lle deu a razón en Madrid, aquí na Coruña perderan,
en Madrid, deron a razón, que tomou posesión, en vez de en febreiro como os outros, en xullo, Peñalobo. Por qué? Decían que, non sei o que dirían, bueno, non sei o argumento, pero o que conta a nosa terra é das maniobras caciquis para impedir que por primeira vez chegue un edil nacionalista a Galicia. Que fixo de primeiro importante? Bueno, pois falar en galego, inda que falou tamén de que recolleran a intervención en galego, eso non foi, o secretario do Concello dixo que non, que a legislación decía que tenía que recogerse en castellano. Estuvo moito tempo, hasta que votou Primo de Rivera, en setembro do 23, ele estaba no primeiro mandato, non sei se eran daquela 4 ou 5 anos, estaba no primeiro mandato de concellal, estaba gobernando o Partido Republicano. Entón, estaba dentro do grupo que chamaríamos mixto, como era solo das Irmandades da Fala, con ese sector progresista que chegou a ser teniente de alcalde en eses anos. Cousas así importantes. Bueno, no plano simbólico, desde logo, cando foi a independencia de Galicia, facer de Irlanda, chamar a poñer a bandeira galega nos edificios públicos de toda Galicia, púsose no Concello e chamou a que puxeran diputacións, outros concellos, por aquilo que xa en 1890 escribira Alfredo Bañas, non? Conservador el, como Irlanda, érguete e anda. Un poema famoso de Alfredo Bañas que xa animaba a erguerse e andar ao povo galego desde o seu conservadurismo católico, pero desde o seu galeguismo, desde a súa defensa do autogoberno. Bueno, pois veo a coller continuidade en ese ano 1920, do que 30 anos despois, nun poema, pois poñía xa Alfredo Bañas. Bueno, hai outra cousa moi importante, houve unha asamblea de concellos e diputacións. El foi representante, eso está contado no libro, é das anécdotas que a mí me gusta moito, el foi representante do Concello Galego, da Coruña. Non sei como conseguiu, sendo el único, bueno, nacionalista, e montou un número na asamblea de concellos e diputacións que acabou saindo un comunicado ali conxunto, polo que logo cesaron a moita xente del Partido Conservador e del Liberal por deixar que se toparan esas conclusións, que unha delas pedía a redención dos foros de forma inminente. Bueno, conclusións que podrán ver aí ao ler o libro, que foi, en aquel tempo de concelleiro, pois, bueno, importante. Que ocorreu despois? Con Primo de Rivera, descarellado, pero un mes despois, entrou con Vilar Ponte, nombrado por a ditadura de Primo de Rivera. Non quedaran moi boas relacións cando ele quedou elexido, que Vilar Ponte non, por me contou Xusto Garamendi, que ten cartas entre eles, a relación persoal foi mala desde entón. E entón Vilar Ponte pasou a apoiar o sector de risco, o sector máis moderado, entre que era un republicano federal, desde sempre xa, desde pequeniño, viveiro xa, desde a farmacia de Foz, desde que fora a Habana. Pero pasou a militar en ese sector. En ese sector, como sabemos, dentro das Irmandades da Fala de Galicia, Lousada Dieguez, o Risco pasaron, estuveron ano e medio dentro da Diputación de Pontevedra, nombrados pola ditadura de Primo de Rivera. Por qué? Porque decían que Primo de Rivera prometía que sí, que daría la Mancomunidade de Galicia, e por eso estaban eles ali. Bueno, estaban por eso ali, outros estaban, bueno, fora do posto que ganaran democráticamente, como Lois Peñalobo, non? No caso de Antón Vilar Ponte, hai que decir que foi unha persona moi cambiante políticamente, non? Despois foi da Horda, despois foi integrada, entrou no Partido Galeguista, pero xa no ano 35, e xa morreu uns meses despois, non? E foi só un mes e medio concellal da ditadura. Non estuvo ano e medio, como 18 ou 19 concelleiros das Irmandades da Fala de toda Galicia, e algún deles, como Lousada Dieguez, Antón Lousada Dieguez, sendo vicepresidente da Diputación de Pontevedra. Vicepresidente. E Risco non sei chegou vicepresidente ou quedou simplemente diputado provincial, non sei. Entón, sempre as Irmandades de Fala, como a propia sociedade, plural e diversa, e non todos tiñan ese pensamento democrático en que o liberalismo político da Revolución Francesa, esa liberdade, igualdade e fraternidade, non todos apoyaban esos principios. O sector máis conservador, Risco, dixo moi ben o que foi despois, non? Co tempo, cando Risco era alguén, escribiu Castelao, antes da escisión de dereita galeguista, non? Cando no ano 35 o Partido Galeguista pacta para ir dentro do Frente Popular, que é quen dixo que iba a apoiar o Estatuto de Autonomía de Galicia, que a dereita non apoiaba, o Partido Radical. Bueno, pois, Castelao, desde aquela,
pois cando escribiu xa o sempre de Galicia, xa falaba do risco cando era alguén, porque desde aquela, bueno, pois, xa a súa postura no franquismo, mellor non falar xa, porque do que tiña que ver co medo, o medo libre, e cada un salva como pode, non? Cando se trata de salvar a vida, supoño que calquera cousa é legítima, por autosubsistencia. De todos os xeitos, iso é no 36, e logo Castelao ainda ten que pelexar no 38 para que se aprobe nas Cortes de Montserrat, non? O sea, quero decir que nese sentido o nacionalismo galego tivo que estar... Sí, o nacionalismo no sector de Castelao, Alexandre Bóveda non puido estudiar moito a fiscalidade, dixeron na década dos 30, na década dos 30 paíron 5 anos e 7 meses, foi fusilado o 17 de agosto de 1936. Entón, para a década dos 30 non foi unha década. Está claro, foi fusilado, como sabemos, día da Galicia Mártir, que os emigrantes galegos, sobre todo os de, me parece que o centro de Bos Aires, onde estaba Castelao, declararon ese día, día da Galicia Mártir, 17 de agosto de 1936, e para que desde entón se proclamase ese. Como sabemos, foi fusilado, bueno, ali na Caella, no Concello de Pondo, pero ao lado da ponte da Barca de Pontevedra, fusilado ali, quedou embarazada do quinto fillo, a súa muller, Amalia Álvarez Gallego, que era de Lugo, embarazada do seu quinto e último fillo. Casualmente, que cousas ten a historia, que cousas ten Clío, os seus fillos estudiaron en Madrid, no colexo de Orfos del Ministerio de Hacienda. Primeiro mataron ao pai, e os seus fillos estudiaron en Madrid, no colexo de huérfanos del Ministerio de Hacienda, que eran funcionarios tanto Castelao como en Pontevedra, Castelao como Alexandre Bóveda. Alguna cousa? Unha pequena curiosidade. Habendo tantos Pena en Lugo, como en galeguizou o Peña por Pena, que sería o obvio, non? Porque dentro do nome sí que Lois utilizou. Si ves os escritos en a nosa terra, falan Lois Penanovo, falan de Lois Penanovo sempre. Pero o nome que quedou así de sempre foi Luis Peñanovo. Bueno, enviarla don Luis Peña, non? Era un abogado que levaba os seus coches, que tiña que andar na procesión dos caradiños do franquismo, pois non meténdose en moitos asuntos, en algún se meteu. Defendeu, por exemplo, Alberto Míguez, que en 1966 sacou un libro de Castelao que se titulaba Escolma Posible. En aquel libro, que era bilingüe, galego e castelao, pois Díaz Pardo aconselloulle que fora a falar cun abogado de Villalba, don Luis Peñanovo, que fora a falar con él, que era un home moi sensible ao tema do galeguismo, e na que levaba, era no ano 66, pois 24 anos, 23 de ejercicio ali. Bueno, pois asistiran no ano 1943 aquí na Coruña a unha reunión clandestina. El viña representando a esquerda federal, o autogoberno, había Ramón Piñeiro polo Partido Galeguista e outra xente. Entón, el algo fixera en esos anos, hasta que, ao ver que na Segunda Guerra Mundial no ano 45 xa o franquismo parecía que iba a durar, ou non que Hitler por moito tempo, desanimaríase como moitos outros, e defendeu a Alberto Míguez, que, por certo, que hai unha sanción, pero moi pequena, pedíanlle cadea, porque entre os artigos que teño o libro, Escolma Posible, porque aquí na Santiago comprábamos no xudeu, nunca había dicho que vendía baixo cortas os libros que editaban en París, non? En ese libro viñan palabras das que escribía Castelao literalmente, pois falaba da autodeterminación de Galicia, falaba do nacionalismo galego, e logo poñía en castellano para que o resto do Estado puderan, tamén en países falantes do español, do castelán fora de España, pois puderan saber o que escribía Castelao, que non era un dibujante, e mucho menos un humorista, sino que era realmente un home importante, un político importante, coherente, consecuente cas súas ideas, e que ademais deso dibuixaba moi ben, era moi irónico, que a pluma, quizá con Bagaría, Luis Bagaría fora do mellor do Estado español en esos anos 20-30 no campo gráfico. Luis Peñanovo, en principio era Luis Peñanovo, que como está posto escrito, e logo entre eles era Lois Pena, pero quedou así sempre o de Luis Peñanovo, pois común. Bueno, moitas gracias a todas.